Saúdos, hoxe Noticias Dispersas desplázase a Santiago de Compostela porque en Ourense non está pasando nada digno de mención. Estamos aquí nesta fermosa cidade rodeados de peregrinos, turistas e algún que outro habitante de Santiago de Compostela porque queremos comprobar o que pasará neste pleno extraordinario convocado no Concello de Santiago. Aínda se sinte no ambiente o arrecendo do lume das cacharelas da noite de San Xoán, que foi esta pasada madrugada, aínda que o mellor non son as cacharelas, senón o Partido Socialista da cidade de Compostela, que parece que está a piques de implosionar. Nós, por suposto, non viñemos por iso. Claro que non. Comezamos. Como saben, unha das prioridades deste goberno é mellorar as condicións de acceso á vivenda das persoas. E para isto é fundamental limitar o uso turístico do parque residencial. Se unha vivenda se dedica permanentemente ao uso turístico, deixa de ser unha vivenda. E se centos de vivendas se destinan permanentemente ao uso turístico, hai un proceso de hotelización do parque residencial. Moitas cidades están tomando medidas para conter este fenómeno global e Compostela está na vanguarda nesta loita necesaria polo dereito á vivenda e o dereito á cidade. Dende 2015, este Concello ven realizando un traballo continuado que se plasmou na modificación do Plan Especial da Cidade Histórica en 2018 e na modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal en 2023. Recoñecemos o traballo feito nos dous mandatos anteriores e agradecemos a dedicación e o esforzo do persoal técnico de urbanismo durante todo ese tempo. O pasado 3 de xuño comunicamos e explicamos a decisión deste goberno de non regularizar usos preexistentes incompatibles co planeamento urbanístico en vigor. É unha decisión fundamentada xurídicamente e coherente co noso obxectivo político de abordar o problema da vivenda. Como saben, o alugueiro turístico das vivendas non ten a consideración urbanística de uso residencial, porque non proporciona un lugar de residencia habitual ou estable. É un uso terciario, sometido, por tanto, ao réxime de comunicación previa á administración municipal, como sostén dende hai anos este Concello. Os tribunais confirmaron a través de numerosas sentenzas que os pisos turísticos deben ter título habilitante municipal de natureza urbanística independente da autorización sectorial autonómica. En marzo de 2023, como saben, someteuse a consulta pública un texto que xerou expectativas entre os propietarios de pisos turísticos ao suxerir a regularización de usos preexistentes sen título habilitante e incompatibles coa nova ordenación urbanística. Pero isto non é xurídicamente posible. Non se pode, lóxicamente, resucitar un planeamento anterior para conceder títulos habilitantes que non se outorgaron no seu día. A ordenanza que sometemos hoxe á aprobación culmina un longo proceso regulatorio sobre os usos do parque residencial e non indulta ningún piso turístico que incumpra o planeamento urbanístico en vigor. Esta ordenanza só regula a comunicación previa ao Concello do inicio dos usos dos pedaxes asimilados á vivenda previstos no artigo 107 do Plan Xeral de Ordenación Municipal co obxectivo de facilitar a súa supervisión por parte desta administración. Un dos supostos previstos no artigo 107, o alugueiro turístico de cuartos dentro da propia vivenda habitual, queda regulado dende o punto de vista urbanístico, pero non poderá desenvolverse ata que o permita a normativa sectorial autonómica. No outro suposto, o alugueiro turístico durante un máximo de 60 días ao ano de vivendas que son a residencia habitual dunha persoa física, a comunicación previa deberá presentarse dentro do correspondente ano natural e indicando as datas exactas en que se vai exercer a actividade. Só poden desenvolverse fora da cidade histórica, por tanto, previa comunicación ao Concello en vivendas que teñan a condición de residencia habitual e que cumpran a normativa técnica exixible. O que pasa é que se pretende facer que se fai a través deste documento o que non se fixo, que é a ordenanza de usos preexistentes. E por iso, realmente, nós non imos a validar calquera forma de facer política cando o que estamos é faltándolle a palabra dada ás persoas afectadas. Hai 15 días, cando coñecimos esta cuestión, comprometímonos a reunirnos con todas as persoas afectadas e escoitar aos colectivos. Fixémolo. Durante estas semanas recabamos información, escoitamos aos expertos e as expertas, escoitamos as asociacións e chegamos á conclusión de que realmente, como é un texto que non é necesario, como é un texto que non achega nada ás veciñas e veciños, e aparte, o único que fai é reiterar o exposto no propio Plan Xeral, non é necesaria nin a súa aprobación, pero a maiores tampouco é o compromiso que se tivo. Por lo tanto, nós seríamos absolutamente incongruentes se ratificamos unha ordenanza que sabemos que non é precisa, pero que aparte vai en contra da propia literalidade do propio Plan Xeral que obriga a que se faga unha ordenanza
de usos preexistentes. Nos, en conclusión e en suma, o que rexeitamos son as formas, non o fondo, porque o fondo é unha reiteración do que xa se puña no plan xeral. Rexeitamos as formas, a falta de transparencia, a opacidade, a falta de rendición de contas do goberno municipal. E, por lo tanto, nós non imos a validar nin dar un cheque en blanco, xa o dixemos. Hai 15 días advertimos de que nós non estábamos en predisposición de poder apoiar esta ordenanza. Dende o pasado venres, os meus compañeiros do grupo e eu fixemos unha profunda reflexión sobre como debemos actuar hoxe. Non negamos que sexa unha situación difícil, o é, pero temos claro que a responsabilidade de gobernar é infinitamente superior ás sinxelas promesas para contentar a todo o mundo. Hoxe absternos porque non nos gustan as formas ten exactamente o mesmo valor e o mesmo resultado que votar en contra. É o mesmo. Por tanto, como é posible non apoiar un texto que, aínda sendo un trámite administrativo, é, en esencia, unha medida socialista? Caeríamos de inmediato no mesmo que lle acusamos a señora San Martín. Por tacticismo, por propinarlle unha derrota a este goberno, o PSOE votaría en contra do seu propio proxecto. Esta é a política que queremos facer? Que sentido ten todo isto? Este grupo socialista cree que ningún. Por iso, e sendo plenamente conscientes das consecuencias, hoxe decidimos ser leais e consecuentes. Leais coa cidade, leais cos veciños, leais co que defende o Partido Socialista en España e en Galicia, e co que defendemos sempre estes concelleiros que estamos para Compostela. Debemos ser consecuentes co que fixemos e coherentes co que decimos. Fomos valentes no pasado mandato cando impulsamos unha regulación que ia xerar polémica. Hoxe volvemos a ser valentes, por compromiso e lealdade. Por iso, o Grupo Socialista hoxe votará a favor desta proposta. Moitísimas gracias. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra, Grupo Municipal do Partido Popular. Abstencións non hai. Apróbase a ordenanza. Comunicado da Agrupación Local de Santiago de Compostela. Ante a falta de cumprimento das normas do partido, a Agrupación Local do Partido Socialista de Compostela informará a provincial como órgano inmediatamente superior para que se adopten as medidas disciplinarias oportunas segundo os estatutos do PSOE. Eu creo que, tendo en conta o papel relevante que tivera o Partido Socialista, a de veces que falamos con el ao longo deste ano sobre este proceso, non? Creo que era o lóxico, non? Que finalmente a votación fose esta. Había unha incertidume, non? Ninguén sabía o que ia pasar hoxe porque había posicionamentos diferentes dentro do Partido Socialista, non? Nós o que intentamos é ser sempre coherentes, ser claros e transparentes independentemente do que fagan os demais. E, bueno, pois neste caso mantemos unha coherencia, non? Claro que hai que regular as vivendas de uso turístico, claro que hai que limitar as vivendas de uso turístico, pero entendemos que a prohibición absoluta non é o camiño. Que hoxe, despois de 10 anos de prohibicións, que hai que recordar que estas prohibicións comenzaron con Compostela Aberta, pois é un dato obxectivo. As prohibicións en Santiago non funcionan. Todos queremos o mesmo para Santiago e para o noso casco histórico, que sexa un casco histórico máis amable, máis habitable e con máis familias. O que pasa é que temos estrategias completamente diferentes. Por unha banda, Compostela Aberta e o Partido Socialista apostan por prohibir toda a actividade turística e non o que decimos é que aproveitemos toda esa riqueza, toda esa forza de riqueza que ten o turismo precisamente para facilitar, para acelerar a rehabilitación e para ter máis vivendas rehabilitadas e a disposición das familias. O que hoxe nos criticamos foron as mentiras do BNG antes das eleccións, cando prometeron que ian legalizar estas vivendas de uso turístico e, sobre todo, a impostura de Goretti San Martín e do propio BNG estes días facéndose protagonistas dunha ilegalización que supuso todo o contrario, foi feita cunha abstención por parte do BNG. Como expliquei ben tamén no pleno, penso que hai momentos diferentes e había un momento onde eu defendín que puidase haber unha disposición transitoria. Eu creo que todos os grupos, non, no seu momento estaban por estudar, non, se había a posibilidade de regularizar algúns dos usos preexistentes. Ese era ese momento. Eu entendía que iso se podía facer a través de unha disposición transitoria que no seu momento decidiu non facerse. Unha vez que iso non se fixo e hai unha modificación
documentación aprobada, o que hai que darlle estabilidade ás normas xustamente a través do tempo. Esta mañá dixeche a prensa que parece que o PSOE quería facerche alcalde. Reiteraste saliu publicado en el diario. Reiteraste nesa frase? O que digo é que o Partido Socialista o que demostrou estes días é que ten unha serie de problemas internos e que eso non entende a cidadanía. O mesmo Partido Socialista que lle deu o goberno desta cidade o BNG, pois como digo, pois está nas súas mans tamén darlle o goberno ao Partido Popular, iso que quería decir. Parece que a votación de hoxe non está moi preto, eso é o que dir. Bueno, lóxicamente hai unha realidade, non? O BNG, Compostela Verde, o Partido Socialista teñen 14 concelleiros, eu teño 11. Eu teño pois alrededor do 40% dos votos da cidade e aínda me falta pois unha porcentaxe para ter esa maioría social necesaria, esa maioría absoluta para gobernar Santiago. En todo caso, como digo, e como dixen desde o primeiro minuto, eu estou como sempre dixen, disposto a calquera posibilidade. Esta posición do Grupo Socialista pode implicar que de aquí en diante haxa unha maior colaboración entre o Grupo Municipal Socialista e os grupos do goberno? Pois non o sei, pero eu que sei é que até o momento, digamos que a colaboración e a responsabilidade en momentos importantes para a cidade, por exemplo, pois acordo orzamentario, non, ou noutras cuestións pois de certa importancia para o conxunto da cidade, o Partido Socialista estivo disposto, non, a arrimar o ombro, algo que xa digo, nós non podemos facer outra cousa máis que agradecer. O futuro non está escrito, vamos a ver, o noso camiño é o do diálogo, o de poder facer cuestións que teñen que estar por riba moitas veces do que decide cada formación política polo ben do conxunto da veciñanza. Como valoras os próximos anos de goberno en minoría despois de todo isto? Optimista ou... Eu son sempre optimista porque eu xa digo que creo primeiro que Santiago de Compostela merece que haxa un goberno forte como somos, un goberno unido, un goberno sólido. Neso imos seguir traballando, imos seguir estando adiante co conxunto da veciñanza, que é a que nos dá esa enerxía, esas posibilidades. E eu creo que tamén entendo que contaremos co Partido Socialista para aquelas cuestións de certa envergadura en que se necesite unha maioría do pleno. Pois que bonito o Concello de Santiago e o pleno extraordinario que tivemos a ocasión de vivir en directo estivo ben. O que pasa que vindo de onde vimos quedou un pouco soso. A alcaldesa deixaba falar os demais, o xente das asociacións puido falar no pleno e non hubo ninguna interrupción, nin berros, nin nada. Bueno, o mellor na sede do Partido Socialista sí que hai un pouco máis de tensión, pero por desgraza non imos poder ir polo que sexa. Foi todo, seguiremos informando.